Bueno, boas tardes e boas noites a todos e a todos. Aquí Saúl Nogareda. Moitísimas gracias por interpretarnos esta obra e a todos vos por estar hoxe aquí neste evento tan sinalado e tan bonito para nós que ensaya, a gala de ensaya. E, bueno, este é o traballo dun ano de esforzos, de coñecemento, de aprendizaxe, de compartir en violonchelo feito con madeiras das 4 provincias de Galicia. Cada madeira leva consigo detrás unha historia de persoas con vínculos especialmente ligados ao rural, e tamén con proxectos artísticos, e realmente para min estas historias, que eran 4, que remataron sendo algunhas máis, son dignas de estar hoxe aquí como mínimo, e quero vos pedir para elas un aplauso porque penso que son increíbles esas 4 historias. E, bueno, este proxecto que foi posible gracias a Ensaya, a ver, claro que sí, como non vai ser posible gracias a Ensaya, foi posible gracias a Ensaya, entre outras moitas persoas que apostaron por el, como pudo ser tamén, ademais de Saúl, Arián Quinteiro, que é unha das persoas que colaborou de forma desinteresada en gravar o vídeo promocional que se vai a presentar próximamente. E outras moitas persoas que ás veces non saen, como decimos moitas veces, diante nas bandeiras das manis, pero que están aí e que son moi importantes. Antes de contarvos un pouco máis do instrumento, tamén podedes preguntarme en calquer momento, que estarei encantado de falar con vos, quería compartir unhas palabras dende a parte máis humana do que foi o desarrollo deste proxecto, non? E que conclúe ahora aquí este día, e que tamén é necesario, como calquer outro proxecto, pechar nun momento para crear outros novos e continuar. E para min este é un momento moi emocionante e moi importante pechar aquí hoxe, xunto a esa lámina que ten un contido da compañeira Nerea Pallares, que foi unha compañeira que estivo ano pasado como a min nominada, e que é unha elaboración feita por Iago Fandiño. Entón, para min é unha forma de crear unha simbiosis entre eses dous elementos e entre esa persoa tan importante como Nerea e como os meus outros compañeiros.
Así que nada, só dicir que, bueno, veño eso de vivir unha das experiencias máis enriquecedoras, honestamente, da miña vida a nivel profesional e a nivel personal. E aínda foi máis bonito e máis duro do que realmente soñei. E iso é o que fai un proxecto, que un proxecto sea único, non? Veño tamén de experimentar un proceso privilexiado, onde creamos un instrumento único, con historias únicas e dignas de ser postas en valor. 4 historias que foron máis das 4 provincias de Galicia. Aquí queda esta humilde testemunha, este proxecto que esperemos que resoe en formato dunha linguaxe maravillosa que é a música. Estas persoas tamén foron moi consecuentes e moi conscientes co que fan e, sobre todo, co seu futuro, sabendo o que teñen e o que lles rodea. Tamén un chelo 4 historias xunta algo moi importante que penso que vai moi ligado con Ensaya, que é esa idea de crear comunidade, non? Esa idea de compartir. Esa necesidade, ás veces, que temos de compartir, como hoxe aquí os nosos compañeros e compañeras nominados tamén, con a serie de disciplinas maravillosas e oficios, pensamos que creando esta comunidade tecemos tamén unha rede de comunidade máis grande cada vez, máis profesionalizada, dignificamos oficios, dignificamos parámetros artísticos, expresións de moitísimos tipos, e tecemos unha rede humana que é moi necesaria nestes momentos. Nestes momentos que donde o narcisismo impera, pois xuntarnos no local fai algo máis bonito e máis grande, non? Con cada madeira que traballei neste proxecto son 7 madeiras. Exercitaba 2 músculos que descoñecía. Unha amiga díxome un día que había 2 músculos moi poderosos, un que era o músculo regalador e o músculo recibidor. Fíxome gracia porque é moi real. E se non o coñecedes, eu convido vos a que os probedes, porque son 2 músculos maravillosos. Un músculo, como di a palabra, pois que dá, e outro que recibe, non? Se se consiguen equilibrar, conseguimos unha especie de equilibrio aristotélico, por así decirlo, e conseguimos pois ser un poquinho máis felices. Dime conta que había 3 persoas que eran os bons representantes deses músculos. Miña nai, meu pai e meu irmão. Miña nai, cando abrín o obradoiro por primeira vez, díxome: mira, fillo, eu en todos os anos que traballei na hostelería nunca levantei a persiana enfadada. E tive días moi malos, pero nunca levantei enfadada. E meu pai, que cando chegaba a xente ao bar a 1 da mañá a cenar, hora propia para cenar, decía: bueno, fago algo, hombre. Entraba na cociña e con toda a súa pasión, con toda a súa elaboración única, creaba un plato ben bonito e o presentaba ali. Para min iso é oficio, para min iso é paixón. E iso é o que quero desvelar eu a vos, compartir e tamén amosar con este traballo. E meu irmão, que aínda que somos moi diferentes, el di que somos algo equilibrados, decíame: tú tranquilo, hermano, a ti te falta el pelo e a mí la cabeza, o sea que máis ou menos estamos equilibrados. Bueno, estes son uns bons exemplos deste especie de fitness emocional e quería compartilo con vos. Outra das cousas que me motivou moito neste proxecto e que me apetece compartir é que cando estaba sacando aí coa gubia e cepillando, había moitos momentos de incertidumbre, porque son maderas moi diferentes as usadas nos estándares italianos, franceses, etc. Entonces vas con certo medo: como sonará, estará ben, tendrá equilibrio, tendrá unha certa armonía física, estructural. Pero cando estaba traballando e tiña un mal día, ás veces decía: joa, teño 7 compañeros que estiveron aquí ano pasado, que estiveron e están desarrollando proxectos maravillosos, e quería tamén poñelos en valor, como o caso de Nerea, de Antía, de Pablo Aguiar, de Pablo López, de Brogan e de Quique, que está por aí, creo, e que, nada, eles desarrollan tamén a día de hoxe as súas labores, e tamén me gustaría pedirvos un aplauso para eles, porque creo que o merecen moitísimo. E, bueno, nada máis, simplemente decir aquí a estas 8 compañeras e compañeros que están hoxe aquí, que estaredes nerviosos, me imagino, un pouco, é normal, que tedes os proxectos maravillosos, que apostedes por eles sen medo, que haxa ou non haxa bolsa, que apostedes e que loitedes por eso hasta o final, porque sin loita non conseguimos nada. E aí tecemos, entre todos, o sea que moito ánimo e vades a facer proxectos maravillosos. Gústame acabar sempre cunha frase que levo moitos anos adaptando, collendo dunha pensadora que me impactou moito cando a coñecín, que é Emma Goldman, e
e que me leva acompañando desde os estudos na gala pasada e nesta. E aos osados pertence o futuro. Cando non podemos deixar de soñar, morremos. Carai. Dicíame Brais agora, eu penso que xa está a gala con isto, non? E o ano que ven presentas ti. Isto está, non? Estades pensando que sorte que lle tocaba a él, non? Agora, verdad, todos os que estades aquí. Bueno, grazas, a verdade é que eu xa estou emocionado, jode, minuto 5, sabes? Empezamos ben, non? Eu tiña para comezar unha dúbida moi fermosa deste ano, que foi que fixenos unha persoa que está aquí. É bonita en relación a todo o que falabas agora de soñar. Que queredes ser de maiores? Non? É unha pregunta que de pequenos escoitamos moitísimo, non? Que queres ser de maior? Estamos constantemente con eso, non? Despois esquecémonos de maiores, pero é curioso, non? Que queremos ser de maiores? É sinxela, é simple, bueno, algo moi básico, non? Pero ides ver a repercusión que tivo. E claro, este ano dímonos conta de que Ensaya está empezando a camiñar. Está aprendendo a camiñar todavía, non? Está ben lembrar de onde vimos. Non, temos aquí, claro, Lía, véxote ali, non? Lía sempre está na sombra de todo, non? Que quere estar na sombra, pero isto empezou así con unha videochamada, que penso que moitas das persoas que estades aquí lembrades, Luís e Hugo, que non están na foto, pero están detrás de todo, bueno, onde nos xuntamos, non? Isto fai pouco máis de 3 anos, e a todas estas persoas conectadas de repente nun Zoom dicirlles, se cada un pon 60 euros e somos 100, damos unha bolsa. Bueno, soaba ben, veña, poñemos 60 euros porque é xente moi maja, non? Entón foi unha realidade a bolsa. E claro, a bolsa foi para a Nuria, non? Claro, coñecer a Nuria. Despois, ano seguinte, como, claro, se seguimos dando 60 euros cada ano, non? Pois podemos dar unha bolsa cada ano. Eso será un impacto moi grande. Entón, claro, seguinte ano, pois alguén como Adrián. E este ano, despois da gala do ano pasado, somos máis de 200 persoas, non? Estamos coa posibilidade este ano de outorgar 2 bolsas. Entón, bueno, comezamos a camiñar. Pero ser 200, a verdade é que é moitísima responsabilidade, porque son máis cartos, máis decisións. Entón, un paso estratégico foi xuntarnos un conxunto de pingas motivadas nun encontro moi fermoso, non? E pensar, bueno, que hai que facer? Que pasa, non? En un deses encontros invitamos a unha persoa, Lupe, non sei onde estás agora mesmo, pero está aquí. Bueno, claro, non vas... Aí estás, Lupe. Nun amago de destrúe, ensaya, por favor. Por onde vai caer isto? Que temos que facer, non? Entón Lupe chegou, estábamos aí nese encontro e dixo, que queredes ser de maiores? Parece unha pregunta simple, non? Dixo, se queredes dar unha bolsa cada ano a unha persoa de Galicia, ides moi ben, está moi ben, iso é maravilloso, iso é increíble. Ela doa, non? E dixo, pero queredes ser eso ou queredes impactar na sociedade galega? Claro, foi, non, impactar, non? Entón, queredes unha bolsa ou se podedes impactar en 30 vidas cada ano, quereríades 30 vidas? E foi como o segundo, non? E claro, isto vos lo plantexo porque sodes pingas aquí tamén moitas, non? Moitas todavía non. Mañá xa está, non? Pero como, que queremos? E seguramente somos pingas porque o que queremos é crear un impacto positivo na sociedade, non? E que a maior cantidad de persoas poidan recibir apoios de algún tipo. Entón, dixo, pois entón se queredes o segundo, isto pasa por medrar. E claro, medrar é como outra liga e outro escenario completamente diferente. Entón, hoxe, ides ver aquí moitas caras novas, ides ver moitas ideas, proxectos que pensamos, que imos consultar con todas vos, creando comunidade, non? E queremos bueno, que queden aquí, que sexa un reflexo do que imos a vivir. Entón, con isto, traio chuleta porque senón, con as emocións de hoxe, imposible, non? Pensamos cales son os nosos pilares. E os nosos pilares son 2 moi concretos. Un, impactar na seguinte xeración. Isto vai reconstruirse, Brais, é verdade que sempre estamos con se este ou a linguaxe non, pero o que temos claro é que queremos impactar no futuro, non? Nun futuro que seguramente non vexamos, pode ser, pero queremos impactar nel, non? Entón, iso é traballar coa xuventude, pero iso é, sen dúbida,
traballar durante 30 anos. Entón, por iso, a todas as pingas, a petición real é que sexamos pingas 30 anos, mínimo. Vale, despois vemos. pero 30 anos, por que? Porque ese é o impacto nunha xeración, non? E con esa visión en mente, é unha visión de longo prazo de crear algo moi fermoso na sociedade, non? Crear un impacto na seguinte xeración non é só dar unha bolsa. A bolsa é un medio. A bolsa, o dicíamos antes, a bolsa é unha frustración anual recurrente porque cada ano decidimos entre unha serie de persoas quen leva unha bolsa e sempre saímos desconsolados e dicimos non pode ser que dando cartos estemos tan mal despois, non? E dixemos, vale, impactar é facer moitas cousas máis con toda a mocidade galega, non? E con toda a xente nova de Galicia e con toda a xente que ten proxectos como a vos increíbles. Entón, eso é parte do que ides escoitar hoxe, non? E a segunda, máis importante, como queremos impactar na seguinte xeración é crear unha cultura de xenerosidade. E isto é moi importante e casi estamos con ás veces dubidando se recuperar unha cultura de xenerosidade. Porque hai xenerosidade, non? E ás veces a temos esquecida. Entón, dímonos conta de que estamos sendo un grandísimo exemplo na sociedade, aínda que seamos unha pequena comunidade, de xenerosidade. E isto é fermoso telo en conta. Entón, apuntei algúns exemplos, por iso traio chuleta sobre todo, tamén. O primeiro é Vera, que está ali, mira, xusto, estou véndote Vera ali, non? Vera é a nosa pinga máis nova da historia, vale? O ano pasado diuse de alta, ten agora 8 anos, vale? Aquí están, ¿no? Tamén os pais, non viu sola, non? E Vera, queríamos dicirche que os cartos que dades van parar este ano a un proxecto maravilloso dunha persoa que está a facer algo moi bonito en Galicia, non? Entón, mira, bueno, que saibas o importante do que estás a facer, non? E o ilusionante que é para todos nós saber que xente nova ten esa ilusión. Xa, así que, bueno, que de verdade que moitas grazas, non? Por todo. Dito isto, claro, temos casos como D. D. porque pediume anonimato. Entón, anonimato, vale. O ano pasado, ao rematar a gala, dime, quedeime fastidiado porque hai un proxecto que me encanta e eu quero contribuir, entón quero pedirvos permiso para se podo darlle cartos a unha persoa. Claro, claro que podes, pero a única condición non quero que se saiba quen son nin a quen lle dou. Claro. É que foi como, eso que queremos na sociedade, sabes? Axudar, sen máis, porque sí, porque é importante. Iso que é moi importante que está a fazer, sí. Entón, por que non, saber, recuperar isto está pasando, non? L. tamén, estaba, onde estás? Ali, non? L. Leva os últimos 2 anos, é unha persoa que é referente nun campo, chamaron a dunha universidade moi prestixiosa e dixo, eu vou, pero só se os cartos os doades a Ensalla. E primeiro dixo a universidade, non facemos esas cousas, pois non vou. E ao final dou a universidade. O sea que, pero é un acto de xenerosidade que sen igual tamén, non? Entón, estamos creando algo único. A Friagus, que estades aquí, vos, bueno, anonimato, o sinto, isto non era anónimo xa, vale? Pero entéranse dun caso que descubriredes hoxe de Ingrid, que foi a unha residencia no rural, e chaban por teléfono, nós queremos dar unha residencia a outro rapaz para que vaya ao rural, e tamén podemos dar a outra residencia a outro finalista para que veña un mes a crear con xente de todo o mundo, e tamén podemos, bueno, pero onde saídes, non? E a Antía, a Meixeiras do ano pasado, estivo un mes en Anceu, creando, foi un momento fermoso incluso, que de repente estiveron as Tanxugueiras, Antía, creando unha canción en Anceu, foi como se chega a isto, non? A través da xenerosidade. E despois, ademais de, bueno, Bidip, non sei canta xente temos aí online, isto sempre é unha excusa para poder conectar, era Bidip 3 veces, non? Para que apareza boquete, Bidip. Mamá, papá, ¿dónde está? Ahí está. Bueno, poden darse un aplauso mutuamente. Isto é un mundo virtual, sabes? É un mundo presencial, pero escoitas o aplauso. Nada, bueno, un aplauso para vos aí, que estades na casa e sendo parte. Moitas grazas, de verdade. Eles está... Bueno, que fermoso sentirvos, non? Bidi, plataforma galega, cedida por Visual, Alfonso, Bidi, non? Todo, que quere participar. E penso que igual se me esquece alguén así por agradecer, non? Igual alguén máis, non? Aquí.
E vaise fastidiar, o sinto moito, pero Jairo, amigo, non sei se pode ver un foco ali a Jairo. Jairo está ali atrás, vale. Antes, claro, vou dicir... Isto foi idea de Boquete, vale? A gala é increíble. O sea, a ver, isto é así. Esta gala, ¿no? De onde sai? O sea, estes, como doando 60 euros, non? Vale, pois a gala sai de que hai unha persoa aquí, Jairo, que cada ano decide facer un proxecto social de balde e decidiu que fose en Salla. O decidiu o ano pasado, o decidiu este, o ano pasado, o ano que o seguinte ten liberdade, de verdade, para decidir, pero é un acto de generosidade. Canto custa un equipo motivadísimo? Paula leva unha semana aturándonos, no? Boquete, Miguel, Héctor, Fuentes, estades todos. Bueno, canto vale toda esta xente motivada con felicidade facendo isto? O espazo, as cámaras, a grabación, a retransmisión. E o fan de balde. E cando dixemos, non estamos coa política de sen logos. Dixo, claro, porque é dar. Xa, pero xa, claro, dar, nada máis. Entón, jode, Jairo, increíble o que estás a facer, de verdade. E pasou unha cosa moi graciosa, que houve un momento, fai 2 semanas, que non hai cadeiras. O sea, a gala ia ser de pé, ata fai 2 semanas, sabes? E de repente di Jairo, bueno, espera que vou chamar a Estrella Galicia. E foi, non sei se viu alguén de Estrella Galicia ou non, pero pode ver, non? Eu pensei, nin de coña, nos deixan sillas sen pedir, sen nada a cambio, bueno, nin de broma, non? E foron encantadores, cando viron o acto, dixeron, pois tomade as sillas, pero non poñemos logotipo, non? Entón falamos deles. E foi como, pois grazas, sabedes, de verdad. E ao mesmo tempo, por qué? Porque chamou Jairo, non? Entón, canto vale xerar unha cultura así na clase empresarial? Sabedes, canto valería apoiar proxectos, contar con xente, estar con, non sei, unha contorna que poida facer estas cousas. Por tanto, oxalá o teu exemplo cunda tamén a xente que ten incluso máis, non? Cantas empresas hai en Galicia que poden facer un esforzo para becar proxectos, non ten que ser en Salla. Entón, bueno, cultura e generosidade. É un novo aplauso, sinto, pero Jairo, grazas, de verdade, por... Bueno, a ver, dito isto, se lle vai ben a Mirabeo, mellor. Quen queira contratar, que saiba que fan estas cousas, pois ben, de verdade. E non facer marketing e despois é marketing real, non? Como, pois, que vaya ben, non? Canto mellor che vaya a ti, mellor para todos. E o ano que ven se hai gala, pois mellor para todos, non? Nada, e bueno, remato. Remato cunha historia moi concreta que fíxome gracia porque custanos pedir cartos. É así, custa pedir cartos, non? Vivimos unha cousa este ano moi graciosa con Cris na aldea da miña parella. Claro, a súa tía avoa ten 88 anos, viviu toda a vida en Vilarchán. A comunicación moitas veces da aldea, as que tedes aldea, sabedes que, bueno, é daquela maneira, non? E un momento estábamos en comida familiar e dixo, chamo a Lourdes. E eu era, quen é Lourdes? Lourdes é a veciña, non? Chamo a Lourdes para o postre, como... Se queres chamar a Lourdes, chama a Lourdes. Pero dígolle que veña. Claro, o sea, non sei, se ti queres que a veciña veña ao postre, que veña. Pero entonces queredes que veña a Lourdes? Como, o sea, se ti queres, sí. Ui, a ver, chama ou non? Chama. Foi como, pero que pasa? Chama a Lourdes, non? Chama a Lourdes e di, Lourdes, aquí din que veñas. Eu digo, como, pero esta muller, non? Entón, di, que pouco nos atrevemos a decir as cousas. É un exercicio para crecer, e grazas a Lidia, nun encontro destes de Destruir en Salla, foi que precisamos comunicar o que queremos. Entón, fixemos un amago de estrategia que imos comunicar, son 3 palabras, nada máis, non? Que imos por aquí. A primeira, comunidade. Vale, que este ano ides ver que temos moitas novidades, moitas cousas, queremos facer moitos eventos, encontros e queremos participación, queremos isto, queremos xuntarnos, estar, facer máis eventos. Eventos se podemos con todas as persoas finalistas. E iso queremos pediros a toda a comunidade que non sei se pedir perdón por comunicar pouco este ano, pero sí pedirvos que este ano demos un impulso para conseguir eso que soñamos todas as persoas, non? A segunda son espazos. Queremos atopar un espazo en Vigo e atopar un espazo en Coruña que teña que ceder quen ten que ceder.
Eso é, hai espazos increíbles, hai teatros, hai salas, hai sitios de reunións. Non queremos nin logotipos nin dar nada a cambio. Queremos que nos deixedes o espazo, vou dicir sen taco, porque para ocupalo, coa xente que ten que ocupalo. E que están valeiros. Entón, dende aquí, sen enfado, con alegría, pero... De verdade, con alegría, pedir ás institucións, ás organizacións, ás entidades que teñen espazos, ocupalos coa xente que ten que ocupalos. E que nos o deixen para reunirnos aí e escoitar a xente correcta. Nada máis, é petición real. Toda a xente que aí coñeza os espazos correctos, os ocupamos no bo sentido, de arte, de belleza, de xuventude, de trayectoria. Non? E despois, ocupar espazos, aquí sí, que, queridos medios de comunicación, os finalistas, por favor, que estean nos medios de comunicación. Esa petición. Ensaya nada. Claro, no, esta estrategia, bueno, nada máis, non que en ensaya non aparezca, non temos ego, pero que os finalistas estean. Canta máis xente poida facer en Galicia a súa trayectoria, mellor. Entrevistar, tele, radio, prensa. Por favor, nos contactades e nos os damos todos os contactos, pero chamada a xente que hai que chamar. E que saia xente que ten que sair. Entón, queremos animar a todas as pingas a ocupar espazos, entrevistas, podcast, o que irades, pero que, oxalá, cada persoa que pase por aquí poida ter o futuro asegurado. Non? E por último, cartos. Aquí podemos axudar todas, non vos preocupedes. Por unha banda, imos seguir animando a xente a facer pingas, porque cantas máis pingas sexamos, máis impacto podemos facer nas cousas que veredes hoxe. Por outra banda, imos abrir a posibilidade de que algunha pinga se quere doe máis cartos, en plan, pois, se queres doar 600 euros, doa 600 euros. E non unha broma, hai xente aquí que cobra o salario mínimo e doa 60 euros cada ano. Entón, bueno, pois se tes unha situación de ter máis cartos e te apetece, pois doa máis cartos e poderemos facer máis cousas. E a segunda é iniciar unha campaña entre todas as persoas que estamos aquí para topar 2 empresas que este ano doen 6.000 euros. Nada máis. Que damos a cambio? Que vivan o proxecto, que estean, que coñezan as persoas finalistas, que sexan parte deste movimento, pero non damos o logotipo. E non damos o logotipo porque queremos atopar a xente correcta. Entón, vai costar máis? Sen dúbida. Pero quen veña vai ser a persoa correcta. Entón, queremos buscalas porque existen, porque en Galicia hai xente maravillosa. Entón, nada máis, solamente dicir que imos vivir unha gala espectacular, sinto todo o que acabo de contar, pero é a oportunidade de poder xuntarnos e falar, non? Deixo vos, ademais de coa gala e coas persoas que tedes que escoitar, cunha persoa que o ano pasado foi fundamental e que este ano vai ser lo máis, pero noutros aspectos que Cintia Salido, unha das mellores comunicadoras que temos en Galicia e que temos a sorte que sexa unha das nosas pingas responsable de eventos, así que, por favor, Cintia. Bueno, como sempre, moitísimas gracias. Estaba pensando como arrancar esta parte, non? Bueno, moitas gracias a todos e a todas por vir. É maravilloso vervos dende aquí, ainda que estades un pouco oscuros, pero vexo aí as cariñas. Pensaba un pouco como arrancar e decía que maravilla poder estar aquí de novo, poder estar aquí con todas vos e con todos vos, porque Ensaya en aquel momento da foto era algo pequeniño, pero ahora, vaya, isto é como la que has liado pollito, ¿no? É como algo moi, moi grande. Entonces, eu me sinto super agradecida e super honrada de poder estar tamén de novo aquí con vos. E bueno, gracias a Javier por montar todo isto. Xa sabes que te seguimos, estamos e seguiremos con todos e con todas, ¿no? Así que a min me toca anunciar a parte de eventos. Veño a contarvos que é o que vamos a facer a nivel de eventos en este ano 2025. Así que vamos a continuar con algúns que xa levamos facendo ata agora. Vai haber unha estrea e vai haber 2 primicias, que hoxe sí desvaleremos tamén. Así que continuamos con xantares con finalistas. Recordades o ano pasado que fixemos un par de xantares para coñecer a unha das persoas finalistas e poder preguntarlle, coñecela, compartir unha comida rica e pasar un tempo con esa persona. Este ano queremos que siga habendo xantares. Por outra banda, volven os perspectivas. A ver si podemos un ou dous, este ano queremos compromiso con isto tamén, que poder entrevistar a unha persoa da comunidade que teña unha perspectiva de Galicia diferente e que nos conte a súa trayectoria e que nos conte tamén como ve dende outro lugar, non? A Galicia. E temos unha estrea que é
un evento que se chamará Café con Pingas. É dicir, que nos xuntemos unhas cuantas pingas para poder charlar sobre ensaia, pensar, conversar, dar ideas, porque non, escoitar. Entonces, o compromiso deste ano é, como decía Javier, que nos xuntemos máis, que nos abracemos máis, que nos sintamos máis, que estemos máis presentes. Na era das pantallas, que cada vez é máis, que está máis presente, non? Pois queremos comunidade de verdade. Entonces, pedimos vos, e faremos tamén eu a primeira, o esforzo e as gañas de compartir coas pingas e que temos unha comunidade fermosa, xa o estamos vendo hoxe aquí. Así que, dito todo isto, vamos coas dúas estreas. Vai haber 2 encontros con Adrián, o gañador da bolsa do ano pasado, un en Vigo e outro en Coruña. Aplauso, aplauso, podes aplaudir. Vamos a poder ver a Adrián, a compartir con él, a preguntarlle tamén, ver tamén se podemos, e a ver como vai, ver como el fai estas maravillas. Sí que, por certo, aquí hai unha pinga debuxada, non sei se os que estades detrás a podes apreciar, pero ten unha pinga tamén o chelo. E, ademais, outra das primicias é que tamén vai haber 2 proxeccións de Delincuente, a obra de Nuria, que foi a gañadora da bolsa de fai 2 anos. Aplauso. E tamén queremos que haxa 2 proxeccións, unha en Vigo e outra en Coruña, efectivamente. Entonces, desexamos e pedímosvos que acudades a todo o que queirades, porque de verdade que isto é unha maravilla e esta comunidade merece a pena, e apoiar tamén aos finalistas e aos que gañaron a beca en anos anteriores e aos que están por gañar, que estemos con eles, que estemos con elas. Así que todos estes eventos para que aproveitedes un ou todos os que queirades. Así que, falando de Delincuente, queredes ver un petisco do que pode ser esta obra? A que lle apetece? Veña, levantade a man, a ver, sí, sí. En Vidip, onde están? A ver, Vidip, a ver se vos vemos. Dadeolle un azul aos que queredes ver un petisco de Delincuente. Aí están. Vale, pois non sei cal é a miña cámara, pero dentro vídeo. Lonxe de tranquilizarme, o silencio dos parques, na noite, atérrame. Coas luces alaranxadas e os bancos de pedra baleiros, semella todo un decorado. Bueno, pintaza. Estaremos nas proxeccións, pero sí ou sí. Iremos a vela. Noraboa polo proxecto tamén. Vale, entonces, dito isto, e antes de continuar, vou a facer unha breve mención. Hoxe, unha das miñas persoas favoritas está de cumple, así que felicidades dende aquí, vale? E agora é o momento de presentar a unha das finalistas de hoxe. Ela é ilustradora e lanzou un proxecto que se chama A Grelería, fai un tempo na Coruña. Agora trasladouse ao rural, onde quere continuar con este proxecto, donde aúna a parte artística e a parte de comunidade. Non solamente a comunidade que fai onde ela vive, no Val onde está, sino tamén unha comunidade máis grande de artistas que veñan dende todas as partes do mundo. Así que ela nos vai a contar agora un pouco máis ao detalle cal é o seu proxecto e por que se presenta tamén a beca Ensaia. Pido un fortísimo aplauso para Julia Lago. Eu tamén quero dar as gracias, ainda que nos pideron que non deramos as gracias a Ensaia, pero sí, gracias,
porque, bueno, demostran que a autoxestión serve, que a colectividade é útil. Gracias por remar a favor de proxectos e de persoas que queren facer cousas guais no territorio. Entón, tamén gracias a esa xente que fai cousas guais no territorio, as finalistas, gracias á peña que agarra aí o seu talento, que o exprime e que o comparte, que fai que a estea pois sea rica, sexa plural, sexa amplia, sexa diversa. Gracias tamén a xente que fai cousas guais conmigo, que entre elas son Nandi e Artu, que son os que agora me acompañan na grelería rural. A grelería empezou, como vos contaba Cintia, aquí na Coruña, entón estábamos ubicadas nunha praza peatonal e, como di Javi, ocupamos esa praza. Entón, se generou como unha colectividade, bueno, como un equipo, como unha comunidade e unha rede que hoxe, de feito, coñecín a xente que viña e que veu a ese espacio. E entre as veciñas e as artistas como que se formou unha enerxía guapísima. Entón, cando puiden mudarme ao rural, quixen levar esa enerxía comigo e seguir ali pois organizando encontros e facendo comunidade, que tanto se reclama e se fomenta dende aquí. E agora queremos ser pois un espacio, bueno, e en verdad xa somos un pouco, un espacio pois que reciba artistas, reciba veciñas e organice encontros en torno á creación e á cultura e que pois de novo intente enriquecer ese panorama e esa estea desde pois unha nova ubicación que é guapísima, preciosa e chea de xente estupenda, pero máis xente precisa. Así que, pois, aí estamos. Moitísimas gracias a todas e parabéns a todas as compis e a todos os anos. Parabéns a todas porque isto é super estimulante, así que moitas gracias. Me estaba preguntando ela, obra de Lía, non? Sí, efectivamente, unha obra de Lía. Unha maravilla, como sempre. Bueno, vamos co segundo finalista desta noite. El é oleiro e artesán, ten unha paixón increíble polo que fai, defende a recuperación das pezas tradicionais e a conservación e ten tamén un sentimento de comunidade moi grande. Escoitalo falar do seu oficio é bastante tamén apaixoante, porque o fai dende un lugar como moi de verdade. E vos vai a contar tamén para que se presenta Ensaia e un pouco máis do seu proxecto. Así que quero que lle demos un fortísimo aplauso a Rubén Martínez Mosteiro. Adiante. Hola. Hola, moi boas. Bueno, eu son Rubén, como dixo ela, son oleiro e ceramista. Bueno, eu fun a descubrir a olería tradicional de Buño, que a temos aquí ao lado de Coruña, en Bilbao, que penso que é algo que pasa moito, que a veces hai que sair de casa para ver o que tes xusto diante, que levas tendo moitísimo tempo. E, bueno, para min foi super esclarecedor. Descubrín ali a cerámica, recomendáronme dende ali pois volver a Galicia, non? Que temos un círculo de artesáns boísimo e enorme, e eso fixen, vin para aquí a buscar que algún humilde obradoiro me collese de aprendiz. Din con Pablo, o rapaz co que traballo agora mesmo, colleume de aprendiz durante moitos meses no seu estudio, e gracias a él, que é de Buño, empecé a indagar sobre Buño, sobre a súa cultura, sobre a herdanza cultural que queda en Buño. Buño é un lugar onde a tradición oleira é patrimonio vivo, cada vez un pouco menos, desgraciadamente. Foi, a igual que noutros lugares de Galicia, un pouco no que o modelo económico e social era enorme. Había unha rede social de máis de 200 oleiros, dos cales quedan apenas 10.
Bueno, é unha pena, pero unha cita que me gusta moito, que a min calame moito, de Gustav Mahler, que é un pintor, di que a tradición é a transmisión do lume, non a adoración das cinzas. Bueno, eso intento facer eu, no? Inspírome moito nas formas tradicionais, no proceso de elaboración tradicional, que a min é o que máis importante me parece, e busco eso, un equilibrio entre a interpretación do pasado, a contemporaneidade e o peso da herdanza cultural realmente. Bueno, cada peza que sae das miñas mans leva consigo un anaco de min, pero tamén un anaco da memoria das mans que traballaron antes de min. Leva tamén pois os sentimientos que cada forma me inspira, leva tamén a vontade de crear beleza dende o que para min é o máis esencial. Moitas gracias. Bueno, xa vedes, o nivel son os dos primeiros, aínda nos queda moito por escoitar. Bueno, agora vou dar paso a unha persoa moi importante en Ensaia. De feito, el, en esta última temporada, está dende o inicio e esta última temporada é unhas persoas orquesta, a que tamén move moitos dos fíos de Ensaia, unhas persoas máis importantes. Cando preguntei, porque eu coincidín con el varias veces, o que pasa que o coñezo dende que estamos en Ensaia, non? Entón, bueno, el é doutor en Economía e investiga na universidade, basicamente, como podemos ter unha mellor sociedade e que sexa para a maioría de persoas o mellor que pode ser o mundo, non? Entón, cando preguntei, me dieron unha definición que me pareceu espectacular e non vou a decir nada máis despois desta frase porque polas veces que eu puiden coincidir con el, se cumple. Preguntei, que podo decir de él? E me dixeron, é un dos mellores seres humanos que coñecín na miña vida. Así que con esta definición voulle dar paso ao noso compañeiro Brais. Adiante, Brais. Bueno. Bueno, yo no diría tanto, pero bueno. Nada, 1.000.000 de gracias por las palabras, Cintia. La verdad es que es un lujo formar parte de esta comunidad, donde se dicen este tipo de cosas, ¿no? Que muchas veces nos olvidamos de hablarnos bien unos a otros, ¿no? Y esta comunidad es un ejemplo en este sentido. Yo, sinceramente, siento que recibo mucho más de Ensaia de lo que yo le aporto. Pero bueno, seguiremos trabajando para que las cosas puedan seguir creciendo y que esto se pueda extender muchísimo más, ¿no? Mi tarea hoy básicamente es contaros sobre el futuro de la bolsa, porque este año estuvimos dándole muchas vueltas a todo esto y, bueno, tuvimos que tomar una serie de decisiones, ¿no? De cara al año que viene. Yo este año tuve la enorme suerte de formar parte del jurado y, sinceramente, o sea, es una pasada. Formar parte de esto y es súper difícil verbalizar lo que se siente. Entonces, para soltarme un poco aquí también, que da un poco de respeto, ponerse delante de todo el mundo a hablar, lo que hice fue una lista de palabras que más o menos, si las juntamos todas, representarían un poco lo que sentí. Voy a cogerla, si no me la olvidé, bien. Y os la leo. Vale. Ilusión, potencial, esperanza, asombro, fascinación, creatividad, conexión, admiración, humildad, respeto, expectativa, gratitud, inspiración, proyección, responsabilidad, inquietud, emoción y frustración. Como veis, termino con una nota un poco más negativa que positiva, pero es que
ser parte del jurado fue súper ilusionante, pero también fue duro y frustrante. Porque, claro, hoy tenemos aquí a 8 personas espectaculares. 8 personas espectaculares por lo que proponen y por cómo son. Hoy tuvimos la oportunidad de compartir un ratito juntos y la verdad es espectacular. ¿Qué pasa? Que para que estas 8 personas estén aquí, nosotras tuvimos que dejar atrás a muchas otras personas igual de brutales. Y eso es lo que hace que no paremos de replantearnos qué podemos hacer para impulsar la trayectoria de muchas más personas. Así que nada, después de miles y miles de horas de discusión, este año, más o menos, tenemos claras 3 decisiones estratégicas. Decisiones que en principio creemos que van a ser revolucionarias, ¿vale? Así que nada, yo suelto la bomba y ya se gestiona. Vale, primera decisión estratégica para el año que viene. El año que viene volverá a haber una única bolsa en Zalla, pero va a ser una bolsa de 10.000 euros. Lo que pretendemos con eso, por supuesto, es impulsar con mucha más fuerza la candidatura de la persona que se lleve la bolsa, ¿vale? Sí, pero vale, ¿qué hacemos para impulsar la trayectoria de muchas más personas? Bien, aquí es donde viene la segunda decisión estratégica. Para el año que viene inauguraremos el podcast en Zalla. ¿Qué es el podcast en Zalla? Bueno, el podcast en Zalla va el año que viene a tratar de recoger el testimonio de las personas finalistas para darle visibilidad. Visibilidad no solo dentro de la comunidad de Zalla, sino más allá de la propia comunidad de Zalla. ¿Por qué? Porque creemos que hay personas ahí fuera esperando a conocer las propuestas que llegan aquí y las personas que llegan aquí para poder apoyarlas, ¿vale? Entonces, lo que queremos es darle mucha más visibilidad a todas estas personas. Bien, y vamos con la tercera decisión estratégica. En realidad es una idea que lleva en el corazón de Zalla, ¿verdad?, toda la vida, pero que este año parece que, bueno, va a empezar a tomar forma, y es la escuela en Zalla. La escuela en Zalla, para que os hagáis una idea, ¿vale?, imaginaros que estas 8 personas brutales que tenemos hoy aquí las ponemos a trabajar juntas durante 2, 3 o 7 días. Y además les damos la posibilidad de tener conversaciones con personas expertas en temas de financiación de proyectos, de comunicación, de marketing, de sostenibilidad y viabilidad de los proyectos. Vale, si ya son espectaculares ahora mismo, eso haría que el potencial fuese totalmente ilimitado. Y eso es lo que está detrás de la idea que tenemos de la escuela en Zalla. Vale. Esta era el parte de novedades. Yo me quedo aquí con el tema novedades y entiendo que ahora tenéis ganas de seguir con la gala y saber qué pasa esta noche, ¿no? Entonces, voy a pasar a presentar directamente a la tercera persona finalista de la noche. Bueno, él es una persona que se define como viajero de proximidad. Su propuesta integra la fotografía, encuentros reales, cultura gallega. Su potencial, ya lo visteis, es totalmente ilimitado. Y nada de lo que pueda decir yo aquí va a hacer justicia realmente ni a su propuesta ni a lo que es. Así que le doy paso para que él os cuente. Un aplauso muy grande, por favor, para Adra Payón. A verdade é que eu non teño nada preparado, entón vou falar así un pouquiño dende o corazón. No? Estou moi contento, a verdade é que estou moi contento, porque, pasei unha tarde formidable ao lado de persoas formidables, os que facedes que esta oportunidade exista, e tamén os que estades hoxe sentados aí ao meu carón como finalistas. Isto digo de todo o corazón, creo que calquera que leve a bolsa eu quedarei super contento, porque creo que como a nosa xeración ten unha responsabilidade moi importante. Hai moito tempo eu percorrín, casi todo o interior rural de Galicia durante moitos anos ca miña cámara.
En unha aldeiña que se chama Murias, nos Ancares, José, cando lle preguntei, José, por que te quedaches aquí? Ele é o último que queda ali. Díxome, eu quedeime por cuidar da mamá e da papá, porque senón eu aquí nunca me quedaría. Aquí nunca eres naida, aquí nunca chegas a nada. Aquí que interés iba a ter eu? El sigue ali, el sigue, como decía o Xubo Novoneira, aguantando dos nomes. E eu sempre reflexiono, e creo que a literatura neste sentido é moi interesante, que a nosa cultura está chea de indefinidos. A literatura o pon de manifesto. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen di un ninguén, onde só queda alguén para ter máis dos nomes. E creo que a nosa xeración ten a responsabilidade, e creo que en realidade todos nós estamos a facer o mesmo, desde diversos ámbitos, de poñer en valor a cultura. Foi unha cultura atacada durante unha dictadura que non está moi lonxe, e que nos fixo menospreciala dun xeito ou do outro. E creo que temos a obriga de facelo, e estou moi contento porque creo que cada un dentro do seu ámbito o está a facer. Eu fago dende a fotografía, eu viaxo polo territorio, chego diante dunha persoa, ábrome, mostrome como son, o miro os ollos, el me mira a min, e compartimos un sentir, unha emoción. E a miña misión, a miña procura, é capturar esa emoción, ese sentir a través das imaxes, e con iso falar do que somos, e de algún xeito perduralo no tempo, na memoria a través das imaxes. E iso é o que fago, o que pretendo facer, fixo durante moitos anos no interior de Galicia, e agora estou intentando facer o que é o litoral, porque creo que Galicia non se entende se non xuntamos o interior coa costa galega. E nada, que moitas grazas por todo, e me gustaría acabar con uns versos de Xosé Velo que eu sempre teño na cabeza, e que dice: de onde me ven o folgo para cantar tanta esperanza? E dice, da visión de futuro, aínda que sempre se chega, ende xa máis se alcanza. E nada, que chegaremos se seguimos así. Grazas. Bueno, ¿qué tal por ahí por Vidi? ¿Cómo vamos? Vidi era. Vidi. ¿Qué tal? ¿Os están gustando las propuestas esta noche? Dar un azul si os están gustando las propuestas. Sí. Yo creo que se confundieron. Vale, bueno, vamos a seguir con otro crack, en realidad. No sé si os acordáis del año pasado, una intervención estelar. No sé si os acordáis de nuestra pinga catalana. Bueno, el año pasado llegó para conquistar un espacio aquí y este año quiso reivindicarlo y lo ha vuelto a hacer. Así que este año volvemos a tener con nosotros a Borja, nuestra pinga catalana, y además este año viene con sorpresa. Ahí está Borja. Yo no sé dónde ponerme, me quedo aquí, ¿no? Vale. Hola, hola, ¿cómo estáis? Aquí la pinga catalana, muy feliz de ser parte de esta gala un año más. Lo primero de todo, quiero deciros que me hubiese encantado, pero de verdad, encantado estar ahí con vosotros y vosotras. Pero justamente esta semana, mis suegros nos han invitado a los Alpes una semana entera. Y claro, yo pinga mucho, pero catalán también. Así que aquí estamos en los Alpes con mi pareja, que es que además este año no podía fallar porque justo hace unos meses nos casamos. Precioso lo de casarse, preparar una boda. Oh, increíble. Un nivel de detalle, eso sí, al que te puedes meter enfermizo. A nosotros nos llegaron a preguntar, ¿el tenedor por la parte de abajo queréis que acabe en redondo, en triángulo o en rectángulo? Que yo le dije, con que la parte de arriba acabe en pincho, no le pido mucho más, yo a un tenedor, ¿no? Entonces, bueno, ha sido un año bonito, igual que un año bonito en Ensaya, con las 2 becas. Es de verdad un lujo y una ilusión ver crecer este proyecto. Y creo que soy la persona adecuada para decir que hay gente que estuvo el año pasado en la gala, que está este año en la gala y todavía no es pinga. Ojo, cuidado con esta gente, que son la gente que vas un día a un restaurante y dicen, ¿queréis postre? Y ellos, no, yo no. Y luego traen el postre, cucharadita a la boca. ¿Qué les dices? ¿No habías dicho que no querías postre? Y te dicen, no, si es porque sobraba. No lo querías tú, es para que no sobre, no es que yo... Ojo con esta gente. Identificadlos y hacedlos pinga. Y la otra noticia importante que os quería dar
es que tenemos nuestra primera pinga internacional. Que cuando Javier me dijo que era polaca, pensé que era un juego de palabras, el catalán, polaco, no sé qué, digo que aún no nos hemos independizado. Y resulta que es polaca de verdad, de Polonia, y se llama Mary. Y me han dicho, tú anúnciala y preséntala. Y yo anunciarla sí, presentarla no, porque yo este espacio me lo quiero mucho, este que tengo, y quiero conservarlo. Así que Mary, felicidades, pero no le doy paso. Es más, voy a alargar el vídeo para que no tenga tiempo Mary. ¿Y qué os voy a contar? Pues aquí veis las montañas, aquí una valla, la nieve, un coche. Ahora vamos a comer un poquito de acelgas con patatas. Cześć wszystkim, jestem Mary. Jestem teraz w Portugalii, dlatego nie mogę być z wami na pięknej gali. I am Pinga, as you know, first international one, and I'm so happy and I'm so glad to be here, even though I'm just online. I'm right now in Portugal, in Messejana, and yeah, I am a Pinga. I'm not Galician, I'm even not Spanish, I'm Polish, but I truly believe in this project, and for me it's not connected with nationality, you know, it's a kind of mindset, and I feel that we are all like-minded people and we believe in dreams and we believe that we can put our small drops in something that is huge. So for me also Galicia is kind of my place on the world because I have there lots of friends and they are with you right now. So yeah, wish you to have a beautiful time and muitas gracias pingas ese chove que chova. Oh no, I think it should be muitas gracias pingas ese chove que chova, right? Bye. Nada, pues a esto nos dedicamos ahora, a conquistar otros territorios, porque no nos llega esto. Queremos seguir creciendo y que esto se siga extendiendo. Bueno, yo voy a dar paso directamente, para no enredarme mucho más, a la cuarta persona finalista. Ella es diseñadora. Bueno, digamos que su propuesta combina el mar, combina la tradición artesanal y combina el revitalizar la comunidad, la economía, la cultura gallega. Bueno, igual que antes, yo no voy a decir nada porque no haría justicia ni a su propuesta ni a lo que es ella. Así que directamente, por favor, pido un fuerte aplauso para Amalia Puga. Bueno, boas tardes, moitísimas grazas a todos. A verdade é que faime moitísima ilusión estar aquí hoxe. Coñecer os compañeiros ha sido unha experiencia increíble, a verdade. Eu, desde moi pequena, sempre sentín unha conexión moi forte coas miñas raíces e como o pobo da Guarda. Aínda que crecí no estranxeiro, sempre me inspiraban moito as historias dos meus avós sobre os povos pesqueiros e sobre o traballo colaborativo entre as persoas. Quizáis por isto, fai uns 6 anos, durante os meus estudios de deseño, decidín conectar coas redeiras da Guarda. Desde o momento no que entrei pola porta da súa nave, todo cambiou. Colaborar con elas, nese momento, enseñoume o valor da artesanía, das tradicións, dos coñecementos inmateriais da nosa terra que co tempo estánse a perder. Foi un proceso moi enriquecedor, foi precioso ver como elas, pouco a pouco, interesábanse por participar, empregaban os seus coñecementos de sempre para chegar a solucións xuntas e, a verdade, o resultado sorprendeunos a todas. A partir de aí, continuei colaborando con elas, creamos mobiliario, iluminación, instalacións, e co tempo comecei a ver o deseño dunha forma diferente. Comecei a verlo como unha ferramenta de transformación social.
A través dos proxectos que realizábamos xuntas nestes anos últimos, conseguimos diversificar a súa artesanía. E foi moi emocionante ver como, pouco a pouco, unha tradición que ata agora era prácticamente invisible, comezou a coñecerse, comezou a visibilizarse, comezou a ter un futuro. Fai uns 8 meses, despois de varios anos vivindo fora e de idas e voltas entre proxectos, decidín volver ás miñas raíces, volver á Guarda e dedicarme por completo ao meu proxecto. Lancei Proxecto Bolina, que é unha iniciativa que busca enseñar que desde o rural tamén se pode innovar. Moita xente pensa que todas as oportunidades laborales concéntranse nas grandes cidades e realmente eu creo que no rural hai moita xente que quere compartir, que quere enseñar os seus coñecementos e que hai moitísimos oficios que dependen de nós, da nosa xeración, para sacar adiante, para darlle un futuro. A mí, na verdade, só feito de levantarme e traballar con artesanas mulleres cerca do mar é algo que emocioname e non ten punto de comparación con vivir e traballar nunha grande cidade. Eu quero, un pouco, a través do Proxecto Bolina, animar a xente nova a que volva ás súas raíces, a que volva aos seus povos, a que escoite as historias dos seus antepasados e aos pequenos colectivos e oficios tradicionais de Galicia. Porque eu sempre digo que para mí inovar non sempre é mirar hacia o futuro e mirar hacia o novo, senón que tamén inovar ás veces significa botar unha mirada atrás e tamén contar as historias que merecen ser contadas, que merecen ser visibilizadas. Así que moitísimas grazas. Vaya derroche de talento tenemos. Yo termino. Yo lo dejo aquí y paso a presentaros, antes de irme, a nuestra queridísima Patri. ¿Qué decir de Patri? Bueno, Patri es un pilar fundamental de 1000 Futuros y de Ensaya, como entenderéis a continuación. Y para que entendáis cómo es Patri y el compromiso que tiene con esto, deciros que ella trabaja en Madrid y que se va pidiendo días de vacaciones para poder venir a las cosas de Ensaya, básicamente. Se pide un día de vacaciones y se viene en tren para llegar a la sesión de 1000 Futuros en un instituto. Hoy la tenemos aquí de nuevo con nosotros. Así que nada, yo me despido. Un aplauso, por favor, muy grande para Patri. Ai, que emoción, que emoción. Bueno, Brais, chulísimo, xa o vedes. Bueno, eu estou aquí porque son daqui. Estaría disposta a coller todos os trenes que fagan falta para estar aquí, porque este proxecto, eu sempre lle digo a todas as pingas que para min é alimento para a alma. Despois está para os demais, pero eu aquí alimentome moitísimo e quero estar aquí, quero estar a carón da xente xoven e por eso é un pouco o meu leitmotiv para estar en 1000 Futuros. O 1000 Futuros eu veño a contarvos este proxecto que é unha patiña moi importante de Ensaya e que é o esforzo de moita máis xente que eu. Hugo, por exemplo, que está dende Vancouver, non pode estar en Vidi, non mo podo chamar porque está neste momento facendo unha mudanza. Sei que verá a gala en vídeo e darelle un bico enorme, Hugo, que é, bueno, a alma de 1000 Futuros. Está Boque tamén, están todas as persoas que van aos coles a dar as charlas, Luís, Cintia, Cebre, Brais, etc. Ese é o leitmotiv que temos todos, xuntarnos coa mocidade, estar perto dela para escoitala e para darlle como ese impulso que a veces teñen nese momento que para todos nós estivemos aí sentados e sentimos
que temos que tomar unha decisión moi difícil que facer co noso futuro, non? E que moitas veces estamos cheos de incertidumbres, e hai moitos caminos que escoller, e outras veces non hai posibilidades sequera de escoller, que necesario sería que alguén che dixese: eu estou aquí para axudar, para escoitarte, e se te podo poñer en contacto cunha pinga que fai algo que a ti che gusta, pero que non sabes, se podes dedicarte a iso, a ilustración, a olería, a todas estas cousas que todo este talento que está aquí, non? Que son os protagonistas hoxe, que podan ter esas conversas, non? E ilusionarse con que o futuro que les soñan é posible, non? E que bonito ser ese canle, non? De xuntar a persoas que teñen medo, pero moita enerxía, con persoas que estiveron ali e empatizan moitísimo, non? E dinlle que teñen todas as posibilidades para poder facelo. Entón, vamos aos coles, escoitamos a mocidade, quitámoslles eses medos, non? De ti podes facelo, claro que podes. E xúntote con este que vai dicirte como tes que facer e seguro que o alcanzas. E se non é iso, será outra cousa, non? Estamos en coles nas cidades, estamos en varios coles en Vigo, e facemos charlas a alumnos de segundo de bachillerato. E despois mostrámonos dando o servizo de, se queredes chamarnos, podedes escribirnos e podemos facer unha conversa e se podemos poñer en contacto con algunha das 200 pingas que están super a favor de facer un café virtual con vos e darvos aí un impulso, pois xenial, non? E iso que facemos, e recibimos moitísimo cariño, moitísimo talento, moitísimas ganas. O mellor é que ese talento está aquí, hai testemunhas, e unha das testemunhas está aquí con nós, é moito máis importante que vos lo conte ela, a que o conte eu, non? Que como vivo, pero que vos conte ela o que supuxo para ela, pois esa charla, aquel día, no seu cole, cando estaba sentada aí como alumna de segundo de bacharelato, e chegaron, pois Cebre, Hugo, e diron esta charla de hola, somos 1000 futuros, tal, vimos aquí a contarvos que se poden facer, que se pode soñar desperto, non? Bueno, aquí está Ingrid, que xa ten unha traxectoria, que está escribindo unha triloxía, está escribindo unha saga, bueno, que vos conte ela a súa testemunha, que é o máis importante. Ingrid, por favor. Bueno, hola a todos, moitas grazas, Patri. Para min todo comezou en segundo de bacharelato, como ben dixo, nunha charla de 1000 futuros. Alí pudemos escoitar palabras moi inspiradoras que nos dicían que podíamos estudar o que quixésemos, que as notas de bacharelato non ían determinar o éxito que íamos ter no futuro, que a vida dá moitas voltas. Palabras alentadoras que aliviaban un pouco a presión que tiñamos en riba con todo isto de segundo bacharelato e abao, que incitaban a soñar, sobre todo. E non só iso, senón que tamén nos invitaban a solicitar unha mentoría para axudarnos coa incertidume típica de que estudar e que facer co noso futuro. E iso fixen eu, porque a verdade é que non tiña nin idea de que quería facer. Dudaba entre varias opcións, todas moi diferentes entre elas. Eles puxéronme en contacto con persoas que estudaran ou traballaban niso. Iso axudoume a facerme unha idea de como sería a miña vida se escollía algún deses camiños. Grazas a iso, finalmente puiden tomar unha decisión da que hoxe en día non podo estar moi contenta, que é a de estudar linguas estranxeiras aquí na Universidade de Vigo, de onde son eu. Ademais, iso non é todo, porque en Salla ofreceume a beca 18, coa que tiven a oportunidade de ir a un espazo de co-living e coworking aquí no rural de Galicia, en Senderiz, onde puiden coñecer a xente de todas as partes do mundo, de ámbitos de traballo moi diferentes,
coas que puiden establecer relacións, puiden falar, puiden facer actividades, coas que puiden pasar eses 18 días. E que máis dicirvos? Foi unha experiencia do máis enriquecedora e non podo estar máis agradecida a Ensaya e a cada unha das persoas que hai aí detrás por todo o que fixeron por min. Nada máis que oxalá sigades impactando a vida de tantos xóvenes como eu e moitas grazas. Chulísima Ingrid. Bueno, tamén a veces chegannos peticións un pouco tolas, por exemplo. O caso da seguinte testemuña era: vale, pois eu quería estudiar mecánico de Fórmula 1. Podedesme poñer en contacto con alguén? E foi como, ostras, somos 200 pingas. Bueno, malo será que non coñezamos a alguén que poda poñer en contacto e falar. Iso foi o que pasou. Puxemos a rede a funcionar e había unha pinga que coñecía a alguén que traballaba en McLaren, entón falou con Iago, e agora mismo Iago estudia iso e traballa diso. Entón, tamén temos aquí o vídeo que quixo deixar a súa testemuña e agradecemento a Ensaya. Poñémolo vídeo. Buenas, soy Iago y tengo la suerte de participar en el programa 1000 Futuros. Digo suerte porque desde que les comenté mis objetivos a mis mentores, pasaron a ser los suyos, se volcaron por completo en ellos y en mi crecimiento, y gracias a ellos tuve la oportunidad de conocer a gente que está metida en el mundo que a mí me interesa, resolver dudas, se me abrieron puertas que en ese momento pues ni me había imaginado, así que eso, muchas gracias a mis mentores, a todos aquellos que pertenecen a este programa, y un abrazo. Bueno, e nada, xa para rematar, que saibades que tamén 1000 Futuros vai empezar no rural, e por eso está tamén aquí Javier Boquete moi implicado nese afán de conseguir poder dar unha charla nun cole rural, porque tamén queremos ser diversas e queremos recoller pois as testemuñas e as necesidades de toda a mocidade galega. Seguramente aprendamos moitísimo e teñamos moitísimas testemuñas máis nas próximas galas de Ensaya, onde poidamos poñelas e compartilas con todos vos. E nada máis, eu vou pasar a seguir presentando os finalistas, que estarán aí moi nerviosos. Bueno, a seguinte persona que os vou presentar é artista plástica, é escenógrafa e presentase a Ensaya cun proxecto super chulo que chamase Lanterna Máxica e pretende recorrer todas as vilas de Galicia para facer cunha caixiña chea de cousas que chamalle, bueno, como un gabinete de curiosidades, poder construir unha historia colectiva e xuntar a todas as vilas de Galicia para facer que o arte chegue e saiga das élites, non? Que chegue o rural, que chegue a xente, que sea un elemento, non? Que comparta entre persoas e que, bueno, o seu afán é que no futuro exista unha escola de arte nunha vila. Así que esperemos que o consiga. Mon Piñeiro, cando queiras. Perdón. Bueno, antes que nada, quería darvos as grazas por poder estar aquí, que xa me parece un luxo, con tantos proxectos tan bonitos como todos os que tedes. Tamén quería darlles as grazas a todas as persoas que me axudaron, a miña familia, a Rubén, as miñas amigas, a todas as persoas que me ensinaron algo, que foron moitísimas. Sempre me acomplexou moito non ser unha persoa que tiña un obxectivo único na vida. Envexaba moito a xente que era virtuosa
nunha cousa e avanzaba con moitísima decisión cara a ela. Cando era pequena me preguntaban o que quería ser de maior, pois poñame moi nerviosa só de pensar na resposta, como estou agora. Bueno, cando xa estaba no instituto, decateime de que iso ia a peor, porque había máis posibilidades, cousas que non coñecía, cantas máis posibilidades había e máis profesións coñecía, pois máis ansiedade tiña, porque non sabía que me ia dedicar. Eu que non tivera moitas aspiracións ata ese momento, pois pensaba que tiña que cumplir con algo moi importante na miña vida, facer algo super difícil, porque era o que tiña que facer. Evidentemente, esa idea nunca chegou, spoiler, polo que comecei a probar con cousas que se me daban ben, simplemente. Estudiei un ciclo de escultura, logo comecei a estudiar escenografía, cheguei á iluminación en sentido literal. Para min foi un grande descubrimento porque abría unha nova porta á miña percepción. Parece que estou metida nunha secta, pero estou falando realmente, non? Cambiou a miña maneira de observar, de fotografar, de debuxar. O máis bonito que hai nesa práctica é que canto máis miras, pois máis ves. Non é difícil, é simplemente, pois, sae barato, non? Cando comecei a traballar con compañías de teatro, vin que todo o que aprendera antes sí que podía aplicalo, que esas cousas que pensaba que non eran moi útiles ou eses traballos que pois moitas veces cando lle dis non tes aí un tío que non ves moito e dixe, tía, que te dedicas? E mirache así raro e dixe, non, estou facendo unha escenografía, unha oceanografía, estudias oceanografía, iso que miranche así raro, pero con iso ti vives, non? Pois todo iso era útil, axudábame a facer moitísimas máis cousas, non? Sobre todo, a cousa que máis me abrallou de decatarme era que o que non sabía, o que non se podía facer en teatro, pois había que inventalo, simplemente. E iso que tomé moitísimo medo. Entón decidín seguir estudiando. Decidín estudiar cerámica, tamén se converteu nunha paixón grandísima. O tempo cando estaba no taller escorregábaseme entre os dedos, saía moi feliz, moi cansa moitas veces, pero moi feliz. Podía estar ali sentada 4 ou 5 horas seguidas e non paraba, deixar ata de fumar sen decatarme. Bueno, que máis dicir? Que aí Miguel, o que foi o meu mestre, animoume a xuntar todas as cousas que fixera ata ese momento. E daí saiu este proxecto, que era de animación e música, xunto a Rubén, que é a persoa que máis admiro no mundo. Hai 2 anos que comecei a impartir tamén talleres, pequenos talleres, de creación audiovisual. Aquí atopei algo novo que eu nunca sentira antes, que se aprender dá moito prazer, pois ensinar é moitísimo máis gratificante. Entón, decateime de que todo o que fixen ata agora foron oficios. O que máis importante hai nun oficio é poder transmitilo, porque todo o que se lembra, vive. E xa está. Chulísima tamén. E, bueno, a seguinte persoa, pois, bueno, é un integrador social, debuxante, presentase, xa foi nomeado o ano pasado como na bolsa de Ensaya. Este ano presentase con unha trayectoria de 3 proxectos nos que
mezcla e trata as temáticas tan temazos como son o problema do acceso á vivenda na xente xoven, a enfermedade mental, o dano cerebral, está colaborando cunha asociación. Bueno, a mí unha das cousas que máis me fascina é que empezou a tomarse en serio, non sei se empezaches aí, pero empezou a debuxar e a pensar que quería dedicarse a iso dende a pandemia, o sea, hai 4 anos. Eso para min é como unha cousa increíble, o sea, a xente que se atreve a cambiar, a deixar unha profesión, non? A ser integrador social e psicólogo para dedicarse á súa pasión, sexa na idade que sexa, pareceme de supervaliente. Entón, bueno, que vos conte o seu proxecto, deixo-vos con Adrián Jamargo. Moitas grazas. Jo, que bonito, é que, non sabía moi ben como facer este discurso, así que vou a contarvos unha historia do que se considera un dos primeiros autores de banda deseñada en galego. Raimundo Patiño era un pintor, poeta e autor de banda deseñada que naceu aquí, na Coruña, durante a dictadura. Como moitos outros artistas, cos anos tivo que irse da súa terra e acabou vivindo en Madrid, onde se conta que a causa do enorme sentimento de morriña que sufría, a miúdo podíaselle ver sentado nos bancos dos parques os días de choiva. A situación do galego mellorou moito na actualidade, inda que sí que existe un gran problema coa fuga de cerebros en Galiza no sector do cómic. Fai anos existían formas nas que os autores que estaban comezando podían acabar de formarse e profesionalizarse traballando, por exemplo, semanalmente en revistas como Golfiño, que seguro que vos sona, ou Retranca, por poner así algúns exemplos. A maioría destas formas de acceso tiñan subvencións da Xunta que permitían que os autores accedesen ao mercado laboral dunha forma máis orgánica e segura. Pero todas estas axudas, subvencións e concursos foron e siguen a día de hoxe desaparecendo ou empeorando as súas condicións. Volvendo a Patiño, contase que en algún deses días de chuvia sentado nun banco atopábase con outros autores facendo o mesmo que el. Esta conexión, esta identificación de galegos no estranxeiro acabaría sendo xerme de moitas asociacións nas que estivo involucrado, como a Gadaña ou o Grupo Brais Pinto, que loitou pola defensa da lingua galega na literatura. A asociación, a colectivización, a autoxestión é a mellor forma que temos de defender o que é noso e loitar polo que creemos que é injusto. A Bolsa Ensaia é un exemplo disto, e é un exemplo que as institucións deberían de ter en conta e volver a apoiar xa non só os autores de cómic galegos, senón toda a xuventude dos sectores culturais, como podemos ver aquí vos exemplos, que loitan día a día por abrirse un oco na súa propia terra. Para rematar, gustaríame contarvos o final da historia de Patiño. Cos anos acabou volvendo a Galiza e xunto con Xaquín Marín sacaría adiante 2 viaxes, a que se considera a primeira banda deseñada publicada na nosa lingua. Moitas grazas. Bueno, nada, ahora xa voume, xa non falo máis. Hola, hola. Ahora sí? Vale. Pois, nada, xa me vou. Sigue a gala e vou vos presentar a outra persoa de Ensaya, que é a solista da orquesta de Ensaya, diría, porque ademais é violinista, pero non só iso, é educadora ambiental, artista, coida do medio ambiente, é a persoa que
decidiu que non gañaba, presentouse a Bolsa de Ensaya fai 2 anos, non gañou, en vez de enfadarse con todos nós, decidiu facerse pinga. Falar deste proxecto as mil maravillas por todas as partes e meterse na cociña para traballar, falar de Ensaya por todas as partes que coñece, dá todo sempre un punto de vista super interesante, moi intelixente, moi creativo e unha inspiración para todos. Deixo vos con Laura. Eu sí que ti, Adra, dixeches que non preparaches nada. Pois imagina, agora vas ver, porque para non preparar nada, cuidado, agora vas ver o que non preparar nada. Eu quería falar, eu estaba na entrada, imagino que xa me veríades por aí, quería falar con alguén e quería empezar con, fíxome gracia, María Xosé, quen é María Xosé? María Xosé, e ti és Sara, que és a nai e... A nai e a madriña, ti és Sara. Vale. Nada, simplemente preguntarte que tal a gala, que tal a noite e que che parece este tinglao que temos aquí montado. Pois a verdad é que me sorprende moitísimo, non sabía algo, Ana contounos algo, pero non sabía da misa a media. Metíme, por suposto, en cousas vosas e tal, pero non sabía a misa a media, pareceme extraordinario. O sea, a idea... O sea, a este primeiro home que falou, que non me acordo como se chama, me saco el sombrero, vamos, que non o teño, pero... Como se chama? Javier? Javier, pois nada. Javier, o sombreiro me quito, vamos, que menos nunca sei decir, sacar e poñer, sempre de decir, se saca lo que se mete e se quita lo que se pone, nunca o dixen ben, pero o que sea, saco yo, o quito yo. Pareceme extraordinario, e mañá por a mañá serei pinga tamén, por suposto. Moitas gracias. Agora quería falar cunha persoa que cando entrou dixo que hai a recoñecer porque ela non envellecía. Díxome. E dixen, joder, se non envelleces, estás mellor que o ano pasado. Ela xa sabe quen é, entón vou me meter por aquí. Que tal, Carmen? Como vai a noite? Pois a noite vai ben. E con esta sorpresa máis. Pero claro, ti me coñeceches, eu tamén te coñecín. A verdad, pois estou nerviosa. Pero estou moi contenta de estar aquí. É o segundo ano. O primeiro ano, pois, que foi o ano pasado, ainda non sabía moi ben de que iba a cousa. Pero despois empecé a investigar e vin, vai o proxecto máis bonito fai esta xente. E claro, como todo na vida, pois vas indagando, e me parece un proxecto moi bonito, porque axudar esta xente nova, pois sempre é un impulso moi bo para eles, porque a veces, tal como está hoxe a sociedade, é difícil. Pero isto sempre che fai un pasiño, avanzar un pasiño máis. E, bueno, pois dar as gracias a todos e que sigan moitos anos isto. E tamén me fixen pinga, porque que menos. Que menos que eso. Bueno, aquí, Carmen Pereiro. Carmen Pereiro, o irmão e o marido tamén. Familia, a nai, o pai e o tío do señor aquí... do señor Adrián. Bueno, con isto si que damos paso aquí a esta maravilla de persoa. Laura Bor. Bueno, moi boas tardes, noites a
a todos e a todas. A verdade é que foi unha sorte que aparecese este espontáneo que non sei onde se meteu por aquí, que é Luís, porque eu estaba xa a lágrima viva, en plan, ¡ai, que cosa máis bonita me acaba de decir! Patri, moitísimas gracias. E creo que nos quedou claro a todas as persoas que estamos aquí hoxe que ensaya é dar, ensaya é generosidade, pero para min, pola miña experiencia personal, ensaya tamén é un grupiño de persoas que se encarga de ver nas demais o que elas nin siquiera son capaces de ver, non? E iso foi un pouco o que pasou comigo no meu momento. Eu tamén fun das persoas preseleccionadas, non fun finalista, non fun gañadora, ni moito menos, pero eu foi nun momento no que non había gala, porque aínda era época COVID, digamos, e vin en directo como se lle entregaba a bolsa a Nuria, eu cos pelos de punta, chora que te chora na casa, porque me emocionei tanto que digo, joder, eu quero formar parte desto de algún xeito, e creo que poder xerar esa sensación nas persoas e que cada vez sexamos máis, pois é algo preciosísimo. Eu quería aproveitar para decirvos que esa persona que estaba agora na porta tomando lista, poñéndovos as pinguiñas, que agora fai de espontáneo, que non é unha persona calquera, non está contratado para facer aquí unha entrevista, senón que é unha mente brillante, chamase Luís, xa o coñecedes, moitas de vos seguramente, flipalle todo o tema da alimentación, pero o seu é a filosofía. E a min gustaríame poder presentárvolo como me presentaron a min no seu momento, e é, onde estás, Luís? Para mirarte. Es que non te veo, pero bueno, sei que estás ali, pero se non existe Luís, non existe Ensaya. E isto pareceme fundamental, porque aquí hai 4 persoas, que son Hugo, que son Lía, que son Javi e que son Luís, que gracias a elas e ao paso do tempo e a máis persoas que se foron sumando polo camiño, pois fixeron posible que hoxe sexamos moitas máis as que soñamos, as que participamos e as que nos deixan formar parte desta iniciativa tan chula. Así que eu pediría un fortísimo aplauso para esas 4 persoas que foron as que... que se vea la pinga. Bueno, pois estas 4 persoas foron as que comezaron con Ensaya e agora pois cada vez máis somos as que o podemos disfrutar, non? Non me enrollo moito máis, eu quería agora presentarvos, claro, o universo está por las nubes, non? Pero todavía faltan 2 máis, non os preocupéis, vale? Que ademais teñen que estar atacadas por ser as últimas. Eu vou presentar agora a alguén que fai obras de arte. Témonos que quedar con que fai obras de arte que son expostas en museos, pero fai obras de arte que ademais se poden vestir, vale? Ela é Sandra Parguiña, para min é un gusto presentala, porque ela estudou Belas Artes e por estas cosas del azar, de las casualidades, un día foron a darlle unha conferencia e introduciuse no mundo da industria téxtil, non? Que pasaría se Sandra Parguiña aquel día faltara a clase, latara ou decidira salir a noite anterior e non aparecera nesa charla? Pois non o sei, seguramente estaría noutro proxecto con moitísimo talento e poñendo o seu bo gusto nel, pero a verdade é que foi unha sorte que fose a clase, descubrise a industria textil, porque o que fai hoxe en día son panos de tela, podedeslos ver aquí, e agora ela nos presentará moito mellor o seu proxecto do que vou facer eu. Así que, Sandra Parguiña, el escenario es tuyo. Bueno, hola a todos, moitas gracias por estar aquí. Coñecedes o término carré? Carré de seda? No? Vale. Bueno, carré significa cadrado en francés, é a palabra que se emprega habitualmente polas grandes firmas de moda para referirse a este tipo de panos de seda de morfoloxía cadrada. A nós, en Galicia, a ruta da seda quedanos un pouco máis a desmán. Tradicionalmente, a seda non foi moi habitual aquí, especialmente nos anos 40, 50, época da que o meu avó me ten contado historias moi tristes e moi duras. Eran tempos nos que o algodón e o liño era a fibra máis empregada para a indumentaria, para a vestimenta en xeral e para os panos, e a súa conservación viña máis motivada por unha cuestión de necesidade que de agarimo ou apego pola prenda en sí. De feito, el mesmo
lembraba que moitas veces xa nin se distinguía o xénero orixinal da prenda, que tiña tantos remendos a roupa que non se sabía cal era o tecido orixinal. Pero efectivamente había esta motivación por coidar o máximo posible o pouco que se tiña, vamos. Todos temos tamén na mente a imaxe da típica señoriña do rural galego vestindo un pano de seda atado á cabeza, e o mesmo pasaba no norte de Portugal, onde ademais teñen unha forte tradición co tema do lenço dos namorados, que é un bordado a man que se facía polas mozas que estaban en idade de casar de cara a entregarlle a seu futuro marido, e que logo ese pano quedaba de herencia na familia. Bueno, eu son artista e diseñadora gráfica téxtil, son estudante de doutorado en arte contemporánea pola Universidade de Vigo e traballei durante case 5 anos para unha manufactura textil de elaboración de estampados ubicada en Francia. Actualmente investigo sobre o pano de seda de artista para a miña tese doutoral. É unha actividade que compaxino, ademais, con pequenos proxectos para unha firma persoal, proxectos de panos, con denominación de Artesanía de Galicia. O pano de seda é un formato que me interesa tanto a nivel artístico como de deseño, desde a perspectiva da súa versatilidade narrativa, porque ao final é como un lenzo en branco a través do cal expresarme e traer diferentes historias de cara á súa divulgación. Como artista, sosteño o meu discurso na memoria individual e colectiva que nos une como humanidade, recoñecendo a importancia de reflexionar sobre o pasado para construir un futuro máis consciente. Entón, a miña motivación principal como afeccionada á historia, atopo nela a miña maior fonte de inspiración. Adoito explorar temas que teñen moito que ver con este imaginario do século XIX, os xacementos arqueolóxicos, as longas viaxes a través do mar, e, en xeral, toda esta inquietude polo descubrimento. E, por outra banda, tamén me gusta poñer en valor e rememorar a esencia de persoas importantes na historia que tiveron certo impacto na sociedade. A través das miñas mans, realizo ilustracións mediante diversas técnicas pictóricas sobre un tema concreto, e estas composicións transfórmanse en panos de seda, que é un accesorio que, máis alá da súa beleza, é tamén un vínculo familiar e unha continuidade que trascende xeracións. Coa bolsa, a finalidade sería financiar parte dos meus estudos de tese e realizar unha colección de prendas inspiradas, neste caso, na figura de Man, o ermitaño de Camelle. Historia que atopo entrañable pola súa mensaxe de amor ao mar e amor á natureza, e que está cargada tamén de fortes valores ecolóxicos. O soño que persigo é poder dedicarme exclusivamente ao deseño de panos de seda, ben sexa pola miña conta ou formando parte dunha firma coa que me sinta identificada en estética e valores. Seguir divulgándoos a nivel académico e compartindo obradoiros de cara a compartir este coñecemento. O camiño non é doado, pero, esta mensaxe vai tamén un pouco para todos os que loitamos polo noso, que comeza onde esteas, utiliza o que teñas e faino posible. Sen máis que engadir, moitas gracias por esta oportunidade. Eu tiña moitas ganas de facer isto hoxe. Eles xa levan un ratos de casa aburridos, xa se foron a facerse a cena ou algo. Entón vamos a decir como é, 3 veces bidip. Bidip, bidip, bidip. Ah, que se note que estades aí. Bueno, non se foron a hacer la cena todos todavía. Aí estamos. Mira cuántos colorinches, como mola. Vale, perfecto. Pois sabemos que seguides aí, entón agora imos a coñecer a última das finalistas. Ela
igual non o sabe. E non isto que vou dicir non é para que vos poñades agora a facer cálculos nin cousas raras, pero en 2026 fai 10 anos traballando por conta propia no sector cultural. Entón, isto conto porque creo que esos 10 anos de experiencia son as que as levan a estar aquí hoxe, porque Ana Díez, que é a persona que vos vou a presentar, sabe perfectamente quen é, sabe perfectamente que quere, sabe perfectamente como quere e busca as formas para facelo posible. E no 2023 decidiu crear unha axencia de servicios culturais con unha persona que non sei se está por aquí, que é Sara. Decidiron crear a Seara e ten tan claras as cousas que a Seara ou será cooperativa ou non será. Entón, cando escoitamos falar a Ana Díez, en todo momento falou de poñer a vida no centro e iso é algo que a mí me emociona particularmente. Entón, pois quero que vos conte agora o seu proxecto. Ana, todo. Hola. Bueno, estou histérica, como vos podedes imaginar, sendo a última persona en intervir o día de hoxe. Así que, bueno, para os que non sexades pingas todavía, complicouseme un pouco un vídeo que nos mandaron. Puxeme histérica e di un pouco de vergonza allea, entón hoxe vou a precar de precavida e traer a chuleta. E, bueno, moitas grazas, Laura, porque me fai, non sei onde está xa, pero, bueno, fai moitísima ilusión esta introducción, porque, bueno, sí que vou vos contar un pouco como é a nosa perspectiva de traballo dentro da Seara. Estou moi agradecida e moi contenta de estar aquí. Moitas grazas a todas tamén en Salla. Vamos alá. A vida, como a terra, precisa coidado. Cada xesto, cada decisión que tomamos para alimentar e protexer o que crece é un acto de resistencia e de amor. E iso é a Seara, un espazo de cuidado para proxectos culturais, unha aposta por construir dende a colaboración. Unha Seara non é máis, e tampouco menos, que unha leira de todas e ao mesmo tempo de ninguén. Un pacto entre veciñas para traballar conxuntamente e que a aldea ou o barrio poidan cociñar co que nela se cultiva. Unha Seara non medra soa, precisa mans que a coiden, que a traballen e que a soñen. E dende a Seara tamén pensamos que iso é exactamente o que pasa ca cultura. Isto é gracioso porque, Rubén, gemelas, vamos a citar a mesma cita esta noite. A cultura non é estática, nin se pode dar por feita. A cultura é algo vivo que está en constante transformación. Gustav Mahler decía que preservar a tradición non consiste en venerar as cinzas, senón en conseguir manter o lume prendido. Disto trata Seara, de recoller o mellor do noso pasado para conseguir facelo brillar no presente e tamén no futuro. Pero defender a nosa cultura non só é unha cuestión artística, para nós tamén é unha cuestión política, porque todo o que se mantén vivo no noso territorio, dende a lingua ata a terra, ten sempre quen o ameace. Proxectos como Altri, a través da deforestación con monocultivos, buscan reducir a nosa terra a unha paisaxe homoxénea, eliminando a súa riqueza e a súa diversidade. A vida non pode medrar nun campo donde todo é igual. O monocultivo, o real e tamén o metafórico, empobrece a terra e tamén empobrece as persoas. Esta loita pola vida conéctanos, como non pode ser de outro xeito, con outras resistencias, dende Palestina ata o Sáhara e dende Ucrania ata Sudán. En todos os lugares onde se loita contra a injustiza, resoa a mesma pregunta: quen ten dereito a existir con dignidade? Porque non se trata só de manter o noso, senón de defender un modelo de vida onde a diversidade teña o seu espazo. Para nós non só é unha cuestión de territorio, tamén unha cuestión de dereitos, porque cando arrebatamos o dereito a crear, a traballar con dignidade, a medrar sen precariedade, o que se nos está negando é a posibilidade de vivir plenamente na nosa terra. E loitar pola cultura é tamén loitar por un futuro xusto. Por iso, a Seara sendo cooperativa non é só un proxecto, é unha posición. É un compromiso de cuidar as voces emerxentes e darlles un espazo para medrar con liberdade e con conexión co que somos. Porque cada artista é unha semente e cada proxecto unha oportunidade de tender pontes entre o local e o global, entre o pasado e o futuro. Galicia ten algo que decir e queremos formar parte da profesionalización do diálogo culturo entre as nosas culturas. Traballar pola cultura aquí é un desafío, pero tamén é unha oportunidade.
Cada canción, cada historia e cada obra que nace aquí pode viaxar, pero só se enraizamos no que somos, porque non podemos dialogar co mundo se non temos unha identidade propia. Hoxe quero agradecer a Ensaya e aos Folgos preseleccionando o noso proxecto, fainos moitísima ilusión, tamén ao resto de compañeiras, sois majísimas, o sea, pasamos unha tarde, eu de nervios, pero moi divertida. Tamén, bueno, non podo deixar de dar as grazas ás persoas que sempre me acompañaron. A miña familia, que metí entera aí, nesa fila, que estaban aí incluso cando non entendía moi ben e moitas veces a día de hoxe siguen sin entender a que me dedico. Tamén as miñas amigas, a miña parella, as miñas veciñas, por ser a miña rede e sosterme incluso nos días difíciles. E nada, hoxe solamente podo pedir que sigamos tendo folgos de seguir coidando e gozando do camiño, mentras seguimos soprando ao lume para que a chama non se apague. Moitas gracias. Bueno, pois agora chega o momento que todo o mundo estaba desexando, supoño, aínda que todo foi maravilloso. Para min é un gusto que quen vaya a facer entrega da primeira das bolsas deste ano sexa Adrián Martínez Pereiro, porque cantas cousas pasaron nun ano, non? Hai un ano era el a persona que subía aquí e abrazaba a todos os meus compañeiros. Eu volvín a ver onte a gala inteira, porque a verdade só iba a ver un trocito, pero me la comí entera. E foi tan emocionante, e digo, Adri, cantas cousas pasaron nun ano, non? E para min é outro exemplazo do que é Ensaya. Eu onte busquei na RAE, busquei na RAG, a ver que era luthier ou como definían, non? Na RAG non atopei, nin con H nin sin ela, non sei como se di luthier en galego. Despois mirei na RAE e pon que é un artesano que fai instrumentos de madeira, non? Pero digo, isto non chega para definir a Adrián, non? Adrián, supoño que xa vos dichedes conta todo o ano pasado, as que tivemos a sorte de acompañalo durante todo este ano confirmámolo, pero Adrián é un tipo que é generoso, é bondadoso, trata de dar e dar e dar, e se é un tipo grandísimo é porque sempre trata de facer grandes os demais, e non hai máis que ver a historia do que fixo durante este ano, e supoño que as persoas que tedes a sorte de coñecelo desde moito antes o poderedes confirmar e reafirmar, pero que foi un placer e vas a dar ti a bolsa deste ano. Ahora? Sí. Con permiso, quería comentar que aquí Laura é artífice deste traballo en puntillismo que a pinga, que coroa o batedor do chelo, e me apetecía compartilo, así que pido un aplauso para ela. Non é para que sexa un aplauso infinito, pero realmente o aplauso é para él porque fai partícipes as persoas en todo isto. Si, escoitase. Jova, pois a verdad, se vos son honestos, é un momento moi difícil, porque eu que estou deseaxando, digo a verdad, dende onte estaba soñando e dicindo, por favor, que aparezcan os 8 nombres no sobre. Poñemos o que falta, chamamos un camión, o que sexa, pero por favor que aparezcan os 8 nombres, jova, que o merecen. E que, só decirvos, que saia o nome que saia, bueno, os nomes que saian, que sigades cos vosos proxectos, que aquí hoxe quedou latente e patente que hai moitísimo potencial, pero moitísimo potencial, e co que non quere velo é porque non o ve, porque realmente está presente, e que hai moitísimo traballo aí para facer, e que esperamos que entre todas vos xuntedes para facer algunha cousa ben bonita. Vou coller o sobre, que me olvidei. Papel do bo,
Isto... Gracias, Lía, polo traballo, que precioso. Dá pena este rompelo. Ai. Salen os 8, que va, no. Espera, vou cerrar os ollos, a ver si... No. Bueno. Pois nada, o ano pasado Nuria fíxonos sufrir moito. Porque deuse un tempo aquí, só lle faltou poñer o sofá, cafetito, tal, e estábamos sufrindo moitísimo. Así que este ano non vou facer sufrir a nadie. Vou dicir a persona. Digo o nombre directamente. Pois nada, a persoa que leva esta bolsa en saya, a primeira persoa que leva esta bolsa en saya é Adra Pallón. Xa está, non? Jo, nada, que... Claro, nada, eu non tiña nada preparado, agora menos, claro, é máis complicado todavía. Nada, jo, que volvo a repetir as mesmas palabras, que foi unha tarde maravillosa, que grazas a todos, porque, bueno, sei que vai chover, e ao final sempre chove aquí, non? E non sei, que non sei que decir, a verdade, que vos admiro, o sea, estaba aí sentado, digo de todo o corazón, o sea, cada un de vos miro e digo, que proxectos, estamos a facer o que hai que facer e non sei, que espero que sexa o comezo de amizades, de redes no que teixamos xuntos e non sei que construamos, non? E non sei, que non sei que decir, xa está, se acabou. Bueno, pois antes de presentar a Saúl, quería dicir unha pequena sorpresa que tamén me fai unha especial ilusión, e é que está en proxecto na Escola de Lutería de Bilbao, onde me formei, un dos lugares onde me formei, ademais da EMAO de Vigo, facer un violonchelo con madeiras vascas. E para min é unha ilusión increíble. O sea que quería compartilo porque está o proxecto en movimento xa, e a posibilidade de obter materia prima da zona e de crear un espacio de impacto ecolóxico menor, incluso de potenciar os pequenos aserraderos locais, é un orgullo. O sea que, ainda que sea unha pequena vinquiña, estou moi ilusionado por eso. E agora quero dar paso a Saúl Nogareda, que nos vai a deleitar aquí con outra peza para chelo. Así que, por favor, Saúl. Se me desculpades, vou afinar, que logo igual non poño os dedos no sitio igualmente, pero bueno.
Se o ano pasado vos pareceu longa espera, estides comer poema completo. Ten que haber outra pel debaixo desta. Kilómetros de impulsos percorren as arterias, atravesan a taderme dun cansanzo crónico, xeracional, da torcedura da comisura dereita da boca sempre anteposta á realidade, sempre cansa, desjustada. Sei dun dejoiro adormentado que non encaixa, non se limita, sobrevive á norma imposta, baballa nos lugares públicos. Este desexo é un animal non domesticado, saca as unllas, ensina os cairos, rabuña os tecidos até rompelos. Atende, coa boca aberta, os máis de 20.000 hercios dun chamado apenas audíbel. Deste son, destas cordas vocais rompendo que xa só queren desgastarse na dosura que saben merece o corpo. Este desexo esfameado coloca as mans no teu pescozo antes de sentir o latexo minorado do sangue a piques de rachar coa tensión da pel, a vibración, a dor, uns ollos que se perden corpo adentro. O meu desexo pasa a lingua polos dentes xusto antes de cravalos no teu ventre, esjasa, racha, esfola te deixar a carne exposta. Tenta empapar cada volta da pel, cobre a inexactitude da graxa, golpea, rabuña, souta, acariña sen descanso ata escoitar as vosas voces, apajándose no peso do meu corpo, murmurando no lóbulo das orellas, nestes dedos que entran e camiñan no límite sen cruzalo. Podo ver, desde aquí, a nosa dor a transformarse nun punto de encontro, nunha súplica persistente traspasando a cartilaxe, apalpando que nos sostén fragilmente para coidar de que non rompa o meu desexo. Busca as carvas das rosaduras, o bico do peito que medra o prazer de atravesarvos a peladre de cos dentes, coas 84 puntas do silicio que se cravan entreabrindo-vos os beisos, namorada do succión da miña boca. Nas mans ásperas, envoltas no látex, na anticipación, no meu sorriso, no voso sorriso, nas nosas bocas que axuntan e sacan as linguas rosadas, exaustas. Hai outra pel debaixo desta, unha que xa non se define, cuestiona e rexeita a verticalidade do medo. Alonjando máis aínda a espera, mentres recollemos as cousas. Bueno, moitas gracias, Saúl, por esta peciña que nos tocamos xuntiñas. Este ano non vou alonjar moito máis a tortura,
mentres recolles, bueno, vou deixar que recolla, estou moi feliz, porque hai 2 anos era eu quen recollía a bolsa, e hoxe entrego outra vez. Iba a dicir a broma de este ano son 2 bolsas para que eu entregue de novo, entón esperaba que o ano que ven fosen 3, para que teña que vir eternamente. Hai un vídeo de Carlos Arguiñano no que di algo como, bueno, que el sempre ten as pitas da casa, entón sempre está co rollo de, eu creo que estes ovos van ter 2 xemas. E entón casca un ovo así, e di, 3 xemas, 3. Se ninguén coñece esta referencia de Carlos Arguiñano, estou quedando fatal, pero el di aí como 3 xemas, pois eu sería como 3 bolsas, outra vez eu. Ya está. Claro, veño aquí, pois, el club del humor, e agora podo deixar esta, verdade? Vou pousar. Guau, de supetón. Si, eu teño que poñer a nota de meme, teño a impresión de que Adrián é unha persoa moito máis seria que a min, pero hoxe tampouco, dixen, igual estaba eu equivocada, porque hoxe non foi unha persoa moi seria, tampouco, entón, igual somos 2 axentes do caos, eu son un pouco un axente do caos, e hoxe é o que veño. O que sí que iba a dicir é que marcho moi contente porque esta noite saíron aquí moitísimos temas nos vosos discursos. A min fascíname a memoria histórica e fascíname rebuscar no que hai detrás de min. Delincuente, de feito, nace de buscar na memoria histórica galega e nomeadamente na de Vigo para intentar buscar unha resposta. Non atopei respostas, pero atopei moitas preguntas no proceso de indagar pois na historia de Vigo, na historia obreira e no pasado recente e ácrata, pois que a mí me vertebra. Así que marcho felicísima porque hoxe escoitei moitas palabras e reflexións que me fan moi feliz. E esta segunda bolsa, madre mía, non están os 8 nomes, tampouco, bueno, non están os 7, agora podrían ser 7. Esta segunda bolsa ensaia, é para Ana Díez Pérez. Non me esperaba isto en absoluto, o sea, non sei que decir, moitísimas grazas, trememe moitísimo a man e non descarto porme a chorar, acaba de caer. Moitas gracias, estou moi contenta, moitísimas gracias. Que a Seara vai ser cooperativa! Vale. Chego á conclusión de que me toca falar nos 2 peores momentos do evento porque, o sea, eu o primeiro que me sae dicir, o normal sería noraboa tal, perdón. Sí, a todas as 6 persoas que non levades bolsa, co compromiso, e penso que queremos facelo extensible, esta é a culpa de que falaba Brais, non, de ser xurado, de que queremos facer máis, apoiar máis e estar máis. Entón, que non vos quepa dúbida, este ano está a estrea do programa A que andas, que é que unha persoa de ensaya vai estar todo o ano dando vos a brasa para decir a que andas, en que estás, que necesitas, con quen te podemos conectar. E, bueno, ese é o compromiso. Entón, o sinto, lóxicamente, noraboa tamén a todas, non? Pero, bueno, a quen o leva entendo que hai unha felicidade extra que 6.000 euros sempre están ben, non? Para un proxecto. A todos os demais, todo un apoio dunha comunidade humilde, e sabedes que veño fastidiado, que non podo, sabes, estar con todo isto, despois irme fastidiado, pero de verdade que dende admiración, vale? E, bueno, para rematar... Vale, para rematar, isto é un QR que seguramente vaya a facerse pinga, non? Para quen sexa.
E quero acabar cunha historia de as dúas persoas. Lía sabe que, bueno, polo menos temos esa foto, non, Lía, de se te mencionou. E Hugo e Luís, sempre digo que son a base filosófica de Ensalla. Luís, que hoxe está aí, que esa xente que non quere sair nunca, non? E hai unha historia que exemplifica como impactaron, polo menos na miña vida, non? Foi que eles deron, como Latinoamérica, fixeron pois varios países en bici, non? E claro, cando faz 3.000 kilómetros en bici, durmes onde sexa, porque non podes parar onde ti queires, non tes unha reserva de hotel. Entón, claro, eles ian parando e pedían aloxamento para se lle deixaban acampar nun sitio, se podían estar, bueno, en calqueira lugar, e a xente atoparon unha xenerosidade brutal. Atoparon que de repente todo o mundo daballe casa, ducha, comida, bueno, increíble, e saían de cada casa con culpa, porque dicían, eu non podo devolverlo, non? Entón crearon un sistema, e o sistema foi dicirlle a cada persoa, non cho podo devolver, pero ten por seguro que voullo devolver a outra persoa. Entón, cando estiveron vivindo despois en Canadá é un país caro, deixaron unha habitación para toda a xente que tiña que facer unha noite en Canadá e que, bueno, que igual non tiña todos os cartos, pois de balde. E despois a xente sentía culpa, porque era como, claro, non me quedo na vosa casa de balde, non, entón que fago? Eles dicían, é moi doado, tes que devolvelo, isto non é de balde, pero tes que devolverlo a outra persoa. E con esa máxima eu quedeime con que bonito dar, non? E que non sexa para ti, o sea, que como non ten que voltar a ti, ten que voltar a outro, non? É un compromiso que estendo a todas, especialmente tamén as dúas persoas, a responsabilidade de levar a bolsa, non? Respecto a todas as persoas que estades aquí para isto devolvelo, non? Devolvelo do xeito que teña que ser, tendo en conta todo o que temos aquí, non? Pero só desa base filosófica por esa xenerosidade. Entón, bueno, as tres palabras que poñamos antes, non? Comunidade. Necesitamos máis comunidade para poder facer máis, impactar máis, visibilizar máis. Necesitamos eses espazos e necesitamos os cartos. E os cartos van para dar, vale? Para dar para un ben común. Entón, hoxe rematamos aquí a gala, a verdade que con eses sentimentos, espero que tamén coa emoción, coa felicidade e o compromiso que temos, e con boas novas para que isto cambie. Entón, ademais de ese agradecemento a todo o equipo, penso que xa está, ides poder facer fotos co chelo, falar do chelo, despois imos pedirvos as 4 persoas que na historia de Ensalla recibichedes unha bolsa que poidades facer unha fotiño aquí para a lembranza nosa, non? De xa que estades hoxe aquí todas xuntas. É importante tamén para todos, festa. Vale, hai festa, hai doble festa, hai posgala, animamos a todas as persoas a quedaros, primeiro aquí, ademais a boa nova de que DJ Boquete, Dios, dixo, non me digas DJ Boquete, non? Pero Boquete, que é a persoa que estivo aí nos mandos, non? E de repente fai que todo isto funcione, pois vai en directo a pornos música aquí para que podamos tomar algo, e despois, a partir das 11, quen estea máis animado, igual 2 persoas aquí polo menos están máis animadas, en Le Tavernier, ás 11 da noite, podemos ir ali a tomar algo e, bueno, celebrar esta comunión, esta comunidade para que medre que podamos impactar máis. Pero grazas a todas as pingas, rematamos, como non, con unha foto de familia de todas as persoas que facedes isto posible. Entón, as que podedes ter esta pegatina, que así que dá un símbolo, non? De VIP, custa 1 céntimo a pegatina, pero a podes levar 6 pingas, non? Entón, e as finalistas, gustaríanos facer unha foto para a lembranza a todas. Bueno, gala finalizada, grazas por existir, que isto sexa o comezo da nosa vida. Grazas a todas.